Ola, despois de falar do que é a Constitución, dos dereitos, deberes e liberdades que ela recolle, hoxe tócanos tratar os símbolos e os signos que diferencian a España de outros países. Imos aló. A Constitución establece unha serie de símbolos e signos que identifican ao país español como único e irrepetible. Son tres estes símbolos: a bandeira, o himno nacional e o escudo. Cal é a nosa bandeira? A bandeira que mestura as cores vermella e amarela. Por orde de arriba a abaixo sería vermella, amarela e vermella outra vez. Unha curiosidade da bandeira é que a cor amarela é o dobre de alta que a vermella, que vai nos extremos. As dúas vermellas xuntas teñen o mesmo alto que a amarela. Sabías que a actual bandeira española vén do reinado de Isabel II e concretamente do ano 1843, no que se unificaron todas as insignias que levaban as mariñas mercantes e de guerra. Cal é o noso himno? Un himno é unha melodía que, cando soa, identifica a un país. Moitos destes himnos teñen letra e os que están no evento no que soa cantan todos xuntos e xuntas. Nembargantes, o noso himno nacional non ten letra. Os españois, cando o escoitamos, nos limitamos a tararear a música. Foron moitos os compositores que escribiron letras para o noso himno nacional, pero ningunha delas foi tomada como oficial polas administracións públicas. E o noso escudo? Aquí temos o escudo español. O noso escudo está dividido principalmente en 4 partes ou cuarteles. Imos ollar a continuación cales son. Primeiro cuartel. Un castelo que representa o reino de Castela. No segundo cuartel atopamos un león, símbolo do reino de León. No terceiro cuartel hai
liñas verticais amarelas e vermellas, pertencentes ao Reino de Aragón. E no cuarto cuartel, unha cadea de ouro en cruz representando ao Reino de Navarra. Ademais, o escudo ten outros símbolos. Unha froita, a granada, que fai referencia ao Reino de Granada. Un escudo de armas que pertencía aos reis da dinastía de Borbón e Anjou. Unha gran coroa que representa a monarquía española, isto é, aos reis e a forma de goberno de España. Flanqueando a ambos lados do escudo, atopamos as columnas de Hércules, símbolos que indican o poder e a forza do país español. Ata aquí a clase de hoxe, na que falamos dos símbolos que identifican a España. E agora tócache. Investiga. Saberías dicirme quen foi o compositor do actual himno nacional español? A resposta é: o compositor do himno nacional español actual foi Manuel de Espinosa de los Monteros, no século XVIII. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!